Hola, son Sofía Silva Carvajales, de cuarto de primaria. O libro que máis me gustou chamase O Poder da Luz, da colección Fairidad, que significa Carballo Feiticeiro. Escribindo Elizabeth Anone e as ilustradoras son Alessia e Roberta Tesdecci. Os protagonistas deste libro son Vainilla e Pervinca. Vainilla é esta daqui e Pervinca é esta. Despois, xunto con outros amigos, Shirley, Grisam e Flox. Neste libro, o inimigo chamado Terrible 21 arrasa o Valle de Verdellano, onde está Fairyback. Pero Fairyback todavía resiste. Pero a duras penas, así que Pervinca huye de ahí. O enemigo a enfeitiza para que se una do seu bando e consigue. Despois vai o povo para esclavizar a todos con a axuda de Pervinca. Pero a súa xemelga Vainilla, xunto ca axuda de Shirley, axuda a desenfeitiza. O povo volve a ser feliz e derrotan outra vez o Terrible 21. A ver, este é Grisa, esta Shirley e esta Flox. As que máis me gustaron foran as de blanco e negro. Despois, por outra parte, están as de color. Este libro tamén me gustou porque ten bastante lectura e é interesante. Por menos para mí. Aunque teña moitas páxinas, pode lerse rápido. Depende do tempo que lle dediques. Recomendo vos este libro. Chao.